Os axentes do Grupo Greco Galicia da Policía Nacional, coa axuda de axentes adscritos á comisaría de Ribeira, tiveron coñecemento dunha descarga de cocaína na madrugada do sábado, nas inmediacións das praias da Lombiña Cabío e da Illa, na Pobra do Caramiñal. O operativo permitiu nun primeiro momento a localización duns 80 fardos de cocaína, ao redor de 2 toneladas, que ían transportados nun remolque que acabou emborcado, cando os narcos se sentían perseguidos na fuxida. Na tarde do sábado, na zona da Virxe do Monte, os axentes da Policía Local da Pobra procederon á detención de 3 varóns de nacionalidade colombiana, que presuntamente están relacionados coa descarga, polo que foron trasladados á comisaría de Ribeira, á espera de pasar a disposición xudicial. Ao parecer, camiñaban desorientados na procura dun taxi, facéndose pasar por peregrinos, unha circunstancia que levantou as sospeitas. Pero o operativo deu un paso máis a pasada noite, co achado doutros 80 fardos máis, agochados tras unhas matogueiras nunha zona próxima a que se cree que puido ser a do lugar da descarga. A investigación, que segue aberta baixo segredo, representa un dos maiores alixos de cocaína incautados en Galicia no que vai de ano.